Grazas, presidenta. Bueno, dun xeito recorrente, a problemática da nosa flota aflora no debate da Cámara. Pero, ao meu entender, este debate debe de ir un paso máis aló e debe de pasar dun plantexamento conxuntural para debater sobre o problema estrutural da nosa flota. Estamos a debater da forma de reparto, pero eu me pregunto que hai que repartir. A imposición do TAC abriu unha guerra comercial que deixou a flota galega e a todo o Cantábrico vendida pola inoperancia dos distintos gobernos do Estado e a deixadez da Xunta de Galiza. Como consecuencia, o único que hai que repartir agora é miseria. E a miseria ten moi mal reparto, polo que compra atacar o problema pola raíz. A conselleira, coa súa inoperancia, só consigue manter enfrentado e dividido o sector. Recoñecendo o problema na cantidade de pesca, non se debe perder de vista un dos componentes máis importantes da rendibilidade da flota, o prezo da pesca. É aí onde a Consellería e o Goberno Central xogan o seu mellor papel na destrución da flota. Cando falamos do prezo, dicímolo con todas as consecuencias para que non nos fagamos unha idea da situación e actuemos en consecuencia na búsqueda de solucións para o sector. A evolución do prezo da xarda foi a seguinte e alarmante. No ano 2011, a xarda vendíase entre 90 céntimos e 1,20 € o quilo. No ano 2012, baixou a un prezo entre 70 e 90 céntimos. No ano 2013, seguiu baixando a 80 céntimos. No ano 2014, situouse entre 70 e 80 céntimos. E no ano 2015, estás a vender por 66 céntimos o quilo. Pero tamén a sardiña, donde o prezo que se está a cadar nun momento de moi pouca descarga, ao redor dos 300 kilos, o prezo da sardiña está ao redor entre 57 céntimos e 66 céntimos de euro. Evidentemente, con estos prezos, a nosa flota non pode sobrevivir. Xa non é só unha cuestión de captura, sino unha cuestión tamén de a que prezo se está vendendo a nosa pesca. Esta evolución dos prezos debe movernos a propoñer outras solucións. Algo pasa para que non exista unha maior participación dos nosos pescadores no prezo final da nosa pesca. En canto, por exemplo, a pesca da sardiña, as axudas do ano pasado casi ninguén se pudo acoller a elas, saíron con atraso e xeraron unha gran confusión no sector pola falta de axilidade e tamén de discriminacións na elaboración das listas de dependentes que recorreron ou verse excluídos. Por outra parte, o caramelo da subvención da parada, ademais de escaso da cuantía e a tardanza, moitas das embarcacións terían que renunciar na parada á pesca de outras especies e, polo tanto, esgotar os escasos tags do xurelo. É necesario proceder a tomar medidas estruturais cos efectos de mellorar a posición da flota do cerco galega na busca da súa viabilidade e rendibilidade. Propoñemos unha actuación en dous niveis, un nivel reivindicador de Maistac en colaboración con Asturias, Cantabria e Euskadi, e outro coa elaboración dun plan de viabilidade da flota do cerco galega, dai a nosa emenda de adición. Inda que se acepte ou non se acepte esta emenda, imos apoiar esta proposición non de lei do Partido Socialista. Na nosa emenda di instar a Xunta a demandar do Goberno Central que se proceda a renegociar a multa imposta pola Unión Europea e que só responde a intereses de outros países da Unión e de fora da Unión e non a un problema de stock, solicitando se aumente o TAC para o Estado español, favorecéndose deste xeito a posición dos pescadores galegos. Presentar no prazo dun mes neste Parlamento, para o seu debate na Comisión de Pesca, un plano de viabilidade da flota do cerco galega no que se dará a audiencia a todo o sector. Esperamos que esta iniciativa sexa apoiada polo Partido Popular, non por ningún tipo de ego da oposición, senón porque nos tomamos en serio o problema estrutural da nosa flota ou a estamos condenando a desaparición. Se condenou o agro, condenouse o sector lácteo, se condena a pesca e hoxe falábamos de que a industria está desaparecida no noso país. Señores, señoras do Partido Popular, gobernen o país para Galicia, non gobernen para Madrid. Nada máis, moitas grazas.
Grazas, señora Martínez. Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerra.